mirades a vosos para os vosos irmáns como eu a de bueno, votamos guisantes aquí, vale? Os guisantes están feitos de células de guisante. E dentro da célula do guisante ten que haber ADN. Vale. De feito, aquí non sei se se pode escribir. Igual sí. Bastante bien. Isto é da célula do guisante. Vale. E no medio da célula do guisante hai uns hilos, hai hilos igual. Conforme. Como se fora un filo moi finiño, moi finiño, moi finiño, moi finiño. E aquí apareceu o outro. Bueno, agora botámoslle máis ou menos botádelle, se queredes facelo na casa, así, tanto de agua como de guisantes. Vale? Así. Agora, o primeiro que temos que facer é romper eso, non? Sí, unha batidora. O millón. Porque tamén se poden esmagar así, pero eso dá moito traballo non queda ben, por eso trouxe unha batidora. Claro, eso non lo fagades na casa solo, pero si te axuda a batidora. Vamos a ver si no me explode. Una papa verde, ¿no? Claro, ¿qué listísimo? Esto sí que seguro que no lo sabedes. ¿Por qué eres? Porque los guisantes son verdes. ¿Por qué son verdes? A ver qué sabes. Por la clorofila. Por la clorofila que tiene los guisantes. Por la célula. No, por la clorofila. Esto sí que saber, bueno, ¿sabes son los temas favoritos? ¿Saben que esto que aquí tienen clorofila dentro? No lo sabe todo el mundo. Es un pigmento verde, que por lo que las plantas, por las follas y todo lo que tienen todos esos vegetales, respiran. Es como si fuera con nuestro sangre ¿de qué color? ¿Por qué? ¿Por qué? Porque tenemos una cosa parecida. Porque tiene clorofila que verde. ¿Ten? Y dentro de los glóbulos rosos, ¿qué hay? ¿Cómo se llama un pigmento verde? Se llama hemoglobina. Vale, pero hay una cosa parecida. Bueno, aquí tenemos os guisantes rotos porque saliu o líquido verde, vale? A continuación, o que imos facer tamén preciso un voluntario que me axude a aguantar. Todos non podemos ser. Sí. Aguántame desa. Mirad a posición, non veis. E imos a colar isto un pouco, vale? Bueno, esto non vos usar un guisante. Sabedes que temos aquí o líquido verde nada máis. É que así lle quitamos o resto que ten, porque ten moita, ten a parte rica do guisante, que ten celulosa, que é unha cousa como se fora pasta. Pero así quitamos nada máis que o de dentro, non vedes o líquido prácticamente o que ten dentro. E aquí ten que haber ADN. Vale. Bueno, ahora verás, ahora siéntese aquí. Pero mirad, hai un problema con todo isto. O ADN fai grupos, moléculas de ADN unense todas unhas a outra. Aquí temos o líquido verde e lle metemos. Hola, Babichelos. A ver si vais, aquí está.
un exemplo. Sabedes por que funciona un deterxente? O champú, isto non sabedes, non sabedes por qué. Non vedes que hai moitas cousas que é boa idea preguntar sempre o porqué das cousas. Isto sí que é difícil presentar. ¿Qué? Deixo de contestar, non lo vas a saber, pero bueno. Se non sabedes máis así directamente, é un espectáculo que me desmaie. Dime. Os produtos químicos que contén. Pero como traballan? Isto sí que é máis difícil de saber. Arranca as manchas da roupa. Pero como fan? Sabedes como fan? Contomos. Como fan? Mira, nesta cámara. Eso que tiñas acá. Un produto químico rarísimo que temos nos laboratorios. Non, pero hai unha cousa que casi seguro que tendes en todas as casas. Que fun comprar antes de vir para telo para isto. En casi todas as casas hai unha lata de piña. Sí. En alguna pode que non, pero en casi todas sí, porque é unha cousa que nas casas galegas é unha especie de tradición. Nunca se come, pero é unha cousa que se transmite de país a fin. Pero ali está. Mira, eu sempre teño na casa. O que pasa é que as gasto cada vez que vou a dar unha cousa destas non pode, que xa non tiña. Isto é unha lata de piña. Se non tedes lata de piña, que é rarísimo que non haya lata de piña, pedid a vosos pais que vos compre unha lata de piña que queredes comer piña. Que é moi bo, por tempo. A piña, o sugo da piña, ten un produto que rompe todas estas cubertas dos cromosomas, rompe as proteínas. Vale? Entonces, abrid esa lata de piña. E lle metedes un chorrillo así. Bueno, esto no sé cómo estará de bo, no creo que sepa muy rico. Javier, o único que precisades é un tubo ou calquera cosa de cristal, podese facer con máis unha cosa de cristal calquera que fuera un pouco cilíndrica. Imos de botar un pouco desto. Así. Es como la ciencia. E agora, aquí ten que haber ADN, non? Sí. Pero non ves, non ves. Pues agora sabedes que tedes que botar? Alcohol. Por que? Porque o alcohol queda aquí arriba. O alcohol flota menos que a auga. E queda aquí arriba. E o único que flota do alcohol que hai dentro das células é o ADN. E se sae do experimento, teríamos que ver como o ADN sai para arriba e queda flotando no alcohol. Vamos a intentar, por lo menos. Teño moitos gustos. Espero alcohol que me queda para casa. Da igual. Bueno, espera de que... alcohol é limpio, é unha cousa limpia. No pasa nada. No pasa nada. A ver si tenemos sorte e empeza a salir o ADN. Bueno, que esperar un momentín. Eu creo que lle metín, se non se ve, facemos rapidamente un experimento. Pero igual non sei se tería alcohol bastante, porque non sei se lle metería líquido de máis. Vou buscar un máis alcohol interesante. Sabes máis alcohol? Bueno, pero de momento vamos a esperar a ver que pasa, vale? Si sae ben, debería salir alcohol para arriba, o ADN para arriba. Me da a impresión de que xa está empezando a sair, Bueno, hai que esperar. Exactamente. Sí que está empezando a
ten tanto ADN que lle está causando o traballo porque hai moito. Non vedes cousillas que están empezando a subir? A ver, chicos, sentate e pensade un tempo que o vexo eu de camín. E vexo que acabou. Despois pasamos esto para que vexades ben, pero Mirando desde aí que vedes ben seguro. con esto. Eu agarro. Con esto debe ser difícil. Imaginad os tocou. Eu tocou. Pero non sabemos que. Sabedes que podemos saber a partir de aquí? Podemos saber. Pero se non temos os peitos. As huellas dactilares. E que nos vale se non temos os peitos? Vamos comparando. As huellas dactilares que... Sabedes que se pode facer? Podemos estudiar o ADN, hai distinto tipo de cosas, pero se non temos os peitos. Pero, mirad, por exemplo, a instrucción de pelos secos azuis nada máis que un cambio de luz. Que podemos saber de que cor ten os ollos. Podemos saber bastante ben el labio. Podemos saber como ten a forma das orellas. La altura. Podemos saber se ten o pelo, como ten de color a pelo. Con bastante probabilidade. O sea, podemos dar a policía unhas pistas para saber quen pudo ser o sospeitoso. E se aparece, desde logo, o ADN é distinto en cada un dos. Digo, espera que vamos a ver como salía. Como varía así. Igual. Bastante bien. ¿No? Agora un pouco mellor. ¿No? Un pouco mellor, a ver si vai indo para arriba. Eu penso que estes guisantes estaban un pouco pochos. Porque realmente sabe moito, se facían na casa,